desde que levo de alcalde, sempre me dei conta que nós o que tiñamos era a castaña. Hai pouca cousa máis. Pódese traballar algo na ganadería e algo na agricultura. Na ganadería é un pouco máis, podrías explotar un pouco máis, pero o sector a explotar é a castaña. Sempre hubo un complemento da castaña. Date conta que aquí os outros teñen máis de 100 anos, ou 200 anos, ou 500 anos algún castiñeiro. Si se vivía máis da ganadería, da agricultura, sobre todo da gandeiría. Pero era unha gandeiría e unha agricultura de subsistencia. Era para tirar, para ir vivindo. E, lóxicamente, eso foi o que provocou que a xente pois emigrara, como falábamos antes. A partir dos, xa che digo, nos anos 50, por aí xa empezou a primeira emigración potente a Sudamérica, aos países de Brasil, Argentina, Uruguai, Venezuela. E, pois, nos anos 70, 60-70, unha emigración moi potente a Centro Europa. Os países de Alemania, Suiza, Francia, etc. No? E despois, a terceira migración, que supuxo xa un golpe definitivo rural, foi a xente que se tuvo que marchar a Barcelona, Madrid, País Vasco, a zona de Bilbao, bueno, éramos por aí. Pero, bueno, eu diría que non é que se houbera unha transición da gandeiría e a agricultura para a castaña. Sempre foi un complemento, a castaña sempre foi un complemento aquí. Tanto para comer como ahora económicamente. Ahora económicamente porque a castaña págase ben. E iso é un complemento importantísimo para a economía familiar. Date conta que hai familias, todas teñen ingresos pola castaña. Todas. É moi raro encontrar unha persona que non teña un souto, ou dous, ou tres, ou o que sexa. E claro, son unha media de 3-4 mil euros. Hai xente que fai moito máis, incluso 15-20 mil euros de castañas. As medidas que intentamos tomar foi desarrollar o sector da castaña, que sí que fixemos un esforzo. Eu acordome cando empecé de alcalde que tiñamos charlas sobre a castaña e mellor viñanche 2 ou 3 personas ás charlas, que xa man de carajo. E querían plantar pinos, eucaliptos, etc. Fomos mentalizando a xente de que fora plantando castiñeiro. Fáltanos que transformen, evidentemente, pero que fixemos nós? Mellorar os servicios. Os povos estes tiñan poboación e non tiñan servicios. Sin embargo, agora teñen servicios e non temos poboación. Non é un problema só de servicios, é un problema de mentalidade. A xente estudia, vai a estudiar fora, vive fora, conoce as cidades, e é jodido. E aquí, a mellor, temos a idea de que é moi bonito, pero se vives todo o ano, a mellor xa non lle gusta tanto que quere vivir todo o ano. Eu creo pouco no turismo rural, tal como están. Sí, pode vir xente e tal, pero a nós non nos vai a sentar población eso. E máis, estas zonas non vamos a competir con outras zonas turísticas de España, nin vamos a competir ca Ribeira Sacra, por exemplo, porque non temos as condicións. Entón, creo que hai que ir a outras fórmulas de crear riqueza para que a xente quede a que queira quedar, que xa digo que a veces creándoa non se queda. O futuro do rural en general, ahora mesmo, vexo jodido. Vexo mal. Vexo mal porque non houve relevo generacional, non? Que era moi difícil recuperar, a non ser que veña xente de fora. Eso non hai outra historia. Ou que empecen a nacer moitos nenos e non se morra a xente, pero eso non vai a ser. É moi complicado. Aquí, se se quere desarrollar lóxicamente, isto non se vai a convertir nunha cidade. Con que aguantemos o que temos ou recuperamos algo xa sería importantísimo. Pero, bueno, eu vexo complicado. Pero por falta de capital humano. O problema, vamos a ver, cando hai plans de desarrollo de Europa, da Xunta, do goberno estatal, de onde tú queiras. Pero se tú non tens capital humano para desarrollar esos proxectos, malo.